Alumnos do IES Lama das Quendas asistiron onte a unhas charlas sobre drogas e alcohol que impartiu a Garda Civil. O obxectivo era informar aos rapaces dos perigos físicos, psicolóxicos e sociais que conlevan o consumo de drogas e previr así o seu consumo entre a mocidade. A min o que me chamou a atención foi que houbera droga enchantada e non me parece normal, creo que se debería de excluir. Bueno, que aprendeches ca charla que che acaban de dar? Pois que hai muchísima droga por todo o mundo, que hai xente que exporta drogas e que a España e a outros lugares de todo o mundo e que non debería de ser normal. E que non se debe consumir, non? Sí, normalmente non se debería de consumir. Acaba provocando diversos estragos como os que hai na cara, nas pernas, en todas as partes do corpo. Unha actividade que se engloba dentro do terceiro Plan Director para a Convivencia e Mellora da Seguridade Escolar do Ministerio de Interior e que se desenvolve nos centros educativos de toda a comunidade.